I think it's time to call your landlord. Just tell him that you're moving out. Yeah, you're tired of his stupid rules anyway. I think it's time to pack some boxes. We'll load them up into my car. We'll leave your mattress by the road and drive away. Moi boas tardes a todos e a todas, nais, pais, profes, familia, amigos, pero sobre todo, moi boas tardes a vós, alumnos e alumnas de segundo de bacharelato. Hoxe estamos aquí para despedir un ano máis unha promoción de bacharelato que é a vosa. E pedistesme a min que falases e me dixestes na vosa despedida. Pónme nerviosísima a falar, se me tembla a voz, non lle fagades caso, as pernas están me temblando, pero eu vou intentar facer. E é en momentos así, cando lamento que neste país non se lle dé a importancia suficiente á oratoria. Eu no instituto non aprendín a escribir, moito menos a ler discursos. En a facultade o que aprendín foi a interpretalos, pero escondida dentro dunha cabina na que ninguén me iba a ver. Así que non esperedes que faga un discurso brillantísimo, farei o que poida. Algúns de vós coñecímos hai 3 anos, cando fun a pesada da vosa tutora, e botemos de menos o ano pasado, que non vos dei clase cando estabades en primeiro de bacharelato. Pero seguí preguntándome por vos. Os outros, os da Budiña, conocimos no ano pasado polos corredores do instituto, e con todos me volvín a topar outra vez este curso. A finais do curso pasado, dixenlle a Carlos, o noso director, que se volvía a estar aquí quería ser a vosa tutora. Non por nada, pero xa que comezara o traballo, pois quería rematar. E así foi como outra vez me convertí na pesada da vosa tutora, preguntando case que todos os días que tal as clases, que tal os exames, botando broncas, moitas, máis das que me gustaría, enfadándome con vós, porque non vos portabades todo ben que debíades, porque non estudabades, insistindo unha e outra vez en que tiñades que traballar e estudar máis. E claro, como non me facedes caso, pasa o que pasa, e así esta última tempada, e isto é literal, vou mandar todo a merda, damos que ben que falades. Choro dos nervios, vexo todo moi negro, dios que non podo máis, onte non tin dormido, está difícil a cousa por non dicir imposible, mañá non vou, pero ao final non resultou tan mal, non? E todo isto para qué? Preguntaredes vos. Non foi nun nin dous, non moitos alumnos me teñen dito que para que queren estudar inglés, total non lles vale para nada, que en Inglaterra non van a ir. E sei que moitos pensan o mesmo de outras materias. Pois ben, fagades o que fagades, estou segura de que o inglés, as matemáticas, a química, a filosofía, a historia, de algún xeito ou outro van a estar presentes nas vosas vidas. Por poñer un exemplo, vou a falar o que coñezo máis, que é o inglés. Se ides á universidade, estou segura case ao 100% de que teredes que ler algún texto na lingua do bardo. E máis, non sei se o sabedes, pero para conseguir un título universitario necesitades acreditar o coñecemento dun idioma estranxeiro, adoita ser o inglés. Ainda que non vaiades á universidade, hoxe en día todo o mundo emprega a tecnoloxía para o traballo, para o lecer ou para as tarefas cotiás. Estou segura de que vos atoparedes con inglés en instruccións de aparatos, en videoxogos, no teléfono. E se vos gusta viaxar, xa veredes o útil que é saber idiomas, porque xa case que todos os rincóns máis turísticos deste planeta se fala inglés. E agora estades entrando nunha nova etapa, xa non só porque acabedes o instituto, sino porque este ano, cando mirando parte de vos, acadades a tan ansiada a maioría de idade. E máis, seguros que moitos estades agradecidísimos aos nosos políticos por non poñerense de acordo e darvos a posibilidade de estrearvos e ir a votar dentro dun mes. Outros tenedes que esperar un poquinho máis, pero este ano hai de sobra. E tamén sei, sobre todo, que ansiades chegar aos 18 anos para sacar o carné de conducir. Pero cuidado, a modiño e con sentido. Bromas á parte, rematades unha etapa que comezou ben aquí ou ben na Budiña. Unha etapa na que seguro vivistes o primeiro amor, o primeiro desamor, o saír de noite por primeira vez, vistes que pouco a pouco vos ian tratando de xeito diferente. En definitiva, pasastes de ser uns nenos a convertirvos en adultos, aínda que para min, con permiso de vosos pais, sempre seredes os meus nenos. Estas 4 paredes que vos protexeron durante tanto tempo, xunto cos coles o que viñestes, formaron ao vosso redor unha crisálida que fostes rompendo pouco a pouco ao longo deste ano, e xa vos están a sair agora as aspas que tedes que aprender a voar.
Sei que a algúns vos vai costar moito, moitísimo, os outros resultaravos máis doado, pero sei que todos vos, ao final, ides acabar sendo unhas magníficas e moi habilidosas bolboretas. Non sei que será de vos o próximo ano, que faredes ou onde iredes, pero estou segura de que sexa o que sexa estaredes ben. Espero que loitedes polo que queredes, que o fagades todo sempre o mellor posible e con maior dos sorrisos. Non vos rendades se vos atopades con algún obstáculo no camiño. Aprendede del e seguide para diante, buscando outras vías se necesario. E se vos equivocades e tedes que volver ao punto de partida, non pasa nada. Gustaríame unha pantalla na que poder ver as vosas vidas, en que vos convertís asistentes sociais, mestras e mestres, electricistas, fontaneiros, abogadas, biólogos, axentes forestais, gandeiros, enxeñeiras, historiadores, veterinarias, dame igual. Sexades o que sexades, espero que podamos estar todos orgullosos de vos e que podamos presumir de tervos intentado ensinar algo. Sei que este ano se celebran os 400 anos do falecemento dos dous máis grandes escritores da historia, un en español, que foi Miguel Cervantes, e outro en inglés, que foi William Shakespeare, e que quedaría moi ben citar algún, quizáis os dous. Sen embargo, voume ir a un escritor moito máis recente, un dos meus autores favoritos, que cumpliría o 1 de setembro 100 anos, Roald Dahl. Escribiu moitos libros e relatos, a grande parte deles para nenos, pero teño que decir que foi un autor cunha grandísima capacidade de observación do mundo e as reflexións que os seus personaxes fan podense aplicar á nosa vida. As últimas verbas dun dos seus derradeiros libros din: "And above all, watch with glittering eyes the whole world around you, because the greatest secrets are always hidden in the most unlikely places. Those who don't believe in magic will never find it." Que sería algo así como, e por encima de todo, observa con ollos brillantes o mundo que te rodea, porque os segredos máis grandes están sempre agochados nos sitios máis insospeitados. Aqueles que non creen na maxia nunca a tocarán. Dígovos isto, porque creo que é o que tedes que facer vos. Buscade os segredos do mundo, sempre cos ollos brillantes, sempre cun sorriso. E crede na maxia que vos fará ser vos mesmos, que vos fará crecer, na maxia que vos fixo ser vos mesmos. Crede en vos. Nunca pensedes que os outros son mellores. Os mellores sodes vos. Non pensedes que se non conseguides ser uns famosísimos ciruxiáns e desfracasar, non. Cada un ten que loitar por conseguir o que quere. E se chega a ser o mellor no seu campo, pois non boa. Pero para que haxa un que é o mellor, temos que estar os demais. E xa que citei a un autor de obras infantís, quero que coñezades tamén a un grande poeta, gañador do Nobel de Literatura, ao que tiven o grande placer de escoitar falar hai uns anos, precisamente no instituto no que estudou cando era como a vos, que é o Norimandel Shimoshiri. E quero que o coñezades para que vexades que ata o máis humilde pode chegar a estar no cumio, no máis alto. Ata o máis humilde é o importante. Na súa obra podemos atopar, entre moitos outros, un poema no que lembra ao seu pai xochando nas patacas, digging, ou outro no que fala de ir ás morras, blackberry picking. E volvo a repetir, gañou, con poemas que tocan temas tan humildes e sinxelos, un premio Nobel de Literatura. Tamén foi capaz de escribirle a raíña uns versos: "Be advised, my past was green, no glass of fagos was ever raised to toast the queen", no que lle dica irlandés e que nunca me dio por ela. Pero, bueno, ese é un tema político do que ahora non me vou a meter. Ao revés do que di nunha película que sei que lle gusta moito a un dos vosos proces, alcalde, todos somos contingentes, pero tú eres necesario. Non sabía que iba a estar aquí o señor alcalde. Creo que todos sodes necesarios. E facedeme caso. Crecede, voade, que volvades de vez en cando o niño do que saístes. Sede vos mesmos. Os vosos pais están aquí. Estou segura de que vos axudarán no que sexa. Pero tamén eles, por moito que lles custe, vos axudarán a voar. Iso sí, non vos esquezades de nós. Ao igual que eu vos levarei sempre comigo, e non me vou esquecer de vos, espero que teñamos todos un oquiño do vosso corazón. E para rematar, gustaríame recordar e adaptar uns versos de Rubén Darío, dun poema que coñecín sendo ben pequeniña e que neste caso, un poquinho modificados, vos dedico a vos. Ya que lejos de mí vais a estar, guardad, niños, un gentil pensamiento a la que un día os quiso contar un cuento. Gracias. Drive away to my place, your place.